Pois aquí imos arrancar o que vai ser a segunda gala Carlos Casares no Camiño das Artes. Sí, moi pronto, o día 27 de abril, corrixídeme, 27, estamos 27 ben, de abril, chicos. Bueno, sí. e teño comigo a Xosé Poldras e a Carlos Ares, que van a ser os que me falen do acto, porque queremos saber que vai pasar aí. Carlos, veña, que ti es o armadanzas. Bueno, sí, tócame organizar. Nada, pois faremos esta segunda gala de Carlos Casares no Camiño das Artes e ademais na que entregaremos os premios do segundo concurso de relato curto, que este ano, como o ano pasado se cumpriron 50 anos do libro As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, pois é o libro no que vai xirar o noso programa deste ano e nada, convocamos nos centros de ensino do Concello de Nigrán un concurso de relato curto titulado As laranxas que medraban en Nigrán. Ah, que bonito. Así que as nenas e nenos xa escribiron, xa o xurado xa está deliberando, preparando o seu fallo e ese día pois entregaremos os premios que entregarás tú, precisamente, porque non sei se sabes que vas a ser a presentadora. Que me están contando? Que me están contando neste momento? Bueno, sabe que pasa? Que todos estes artistas son uns argalláns. Entón, de repente, din estas noticias, bueno, pues nada, que xa nos estamos presentando. Bueno, lóxicamente sabíamolo, pero bueno, vai ser de novo todo un placer e un honor estar aí con esta xente que non é por nada, non é porque estean de diante, pero hai uns verdadeiros profesionais e unhas sinerxias, unha sintonía e un entusiasmo, sobre todo nos rapaces que dinamizades, Carlos, que eu quedei abraiada o ano pasado. Foi todo un éxito, non? Sí, a verdade é que, bueno, é moi fermoso, moi gratificante traballar con rapaces e con rapazas, porque, bueno, ves como valoran o traballo, como se implican, como escriben, como despois, bueno, imos ter ali pois música que nos farán eles, bueno, eles son o epicentro do acto sobre o que xira todo e está creado única e exclusivamente para eles, haberá sempre pois moita relación co seu traballo e tratar de, bueno, de rebulir no seu interior para que se vayan polo camiño das artes. Das artes. Bueno, por que Carlos Casares? Que é sempre a pregunta de rigor, porque eu sei que ti tes moita querencia por Sí, Carlos. bueno, eu son membro da Fundación Carlos Casares, ademais tamén, bueno, amigo da familia. E, bueno, Carlos Casares, pois, viviu en Nigrán. Entón, pois, o Concello de Nigrán, pois, dende a Fundación lle propuxemos crear esta gala, bueno, un pouco institucionalizada, que quedara cada ano, e así vai ser. Entón, bueno, el dinamizou moito a cultura, hai un cole na súa aldea onde el viviu que se chama Carlos Casares, entón, bueno, pues parecenos o sitio ideal para organizar isto. Entón, por eso vai ser no Auditorio de Nigrán, sábado 27 de abril ás 6 da tarde. Ás 6 da tarde, que vai estar a tope como o ano pasado, que foi a primeira edición, e esta vai ser a segunda. Con ánimo de continuar, por o que me estás dicindo, non? Sí, a idea é que cada ano, a partir de agora, cada ano, último sábado de abril, a nosa gala. Moi ben, fenomenal. Bueno, pois aquí está Xosé Poldras, porque, bueno, Xosé, que vas facer ti aí, que nos imos ver un día tan especial? Bueno, vou facer aquí o que me encarga Carlos. O que mande Carlos. Non quero destripar moito o que vai suceder, pero según el me pide, eu vou formar parte de un espectáculo facendo o que sei facer, que pintar e dibuixar. Entón, dentro de outras cousas que van suceder ali, pois sucederá tamén unha performance a nivel plástico que eu levarei a cabo en tres fases, non? En tres actos, sí, eso vai ser. Xa tes pensada a liña? Bueno, un poquinho. Creo que tú tamén vas a estar un pouco metida nesa parte. En vereda, sí. Realmente o guión é cousa de Carlos. Pois mira, entón seguro que sí, que nos meta a todos en danza, segurísimo. Sí, eso por descontado, sí. Como vai ser? Metendo nas actuacións por medio, como vai ser un poquinho, guíanos? Podes contar? O hasta onde poidades, Ata onde poidades. Hasta aquí podo ler. Hasta aquí pode ser, eso. Pois vai haber 3 actos. Sí. Posteriores a unha primeira presentación onde estarás ti. En eses 3 actos, en cada un deles, eu farei unha versión do que está sucedendo no escenario, pintando en directo. Moi ben. Pois, ademais desta túa creación, xo sei que será magnífica como sempre,
ides mesturar tamén outras artes, como é habitual, non, Carlos? Sí, claro, isto vai de artes, o camiño das artes que percorreu Carlos Casares e que nos deixou marcado. Entón, desta volta, pois teremos teatro, teremos danza, teremos música en directo e teremos a pintura de Poldras. Ademais, música teremos en versión doble porque teremos un dúo maravilloso e despois teremos unha banda de música de 35 o 40 componentes formado todo por rapaces e rapazas menores de 16 anos. O sea, un luxo. Wow, un luxo auténtico. Bueno, decir que cando estás nese directo é auténticamente unha xoia, porque é gozar desa música en directo e do entusiasmo que lle decía antes, porque este home está pendiente de cada movimento que se dá, é un auténtico coordinador magistral, e claro, os nenos entusiasmados porque, bueno, aquilo é que vibran eles sós, non? Claro, son os protagonistas. Son os protagonistas e saben, además, entréganse, é moi Claro. bonito además conducir o programa, porque o acto, porque se entrega moitísimo ao público. Bueno, pois algo máis que engadir, chicos? Nada, que todo o mundo que queira, os agardamos ali, disfrutar de todas esas artes e ver a un artista tan consagrado como Poldras dibuixar en directo, pois eso vai ser un espectáculo impagable. Vai ser un placer participar, seguro. Un placer participar, así que tres en danza, que nos veremos en Nigrán. Mandamos un biquiño a todos os que están xa preparando o evento. Grazas.